A Aula CEMIT de Ribeira ten programados para o último treito do mes de febreiro tres novos cursos gratuitos sobre videoconferencia Google Maps e o asistente de voz de Google que afondan no coñecemento das novas tecnologías. A Aula CEMIT de Ribeira ten programados para o último treito do mes de febreiro tres novos cursos gratuitos que afondan no coñecemento das novas tecnologías. O Benres 15 de febreiro o centro acollirá un curso dedicado a como facer dun xeito sin xelo e sen necesidade de instalar ningún programa videoconferencias dende o ordenador ou dende o teléfono móvil. Os días 18, 20, 25 e 27 de febreiro desenvolverase un curso de 8 horas de duración sobre o uso do navegador Google Maps. E os días 19 e 21 haberá outro curso dedicado a como sacarlle partido ao asistente de voz de Google no celular. En todos os casos, as inscripcións poderánse cumplimentar na aula CEMIT ou a través da páxina da Xunta. É unha iniciativa da Xunta e de Amtega en colaboración co Concello de Ribeira.